a todos os nenos e nenas das escolas de Teo. Que tal? Como estamos? Espero antes de todo e sobre todo que estedes todos e todas moi ben. Mirade, como estes días non podemos sair á rúa e temos que estar todo o tempo metidos na casiña, eu traemos unha proposta. Que vos parece se facemos un experimento? O experimento chámase Volcán de Vinagre. E imos a precisar un material que de seguro mamá ou papá terán pola casa. Dígovos, un pouco de xabón de deterxente líquido, un pouco de vinagre, 2 botellas pequenas de auga baleiras, un plato ou unha tapa dun tupper, unha cartulina tamaño folio ou un plástico, unha funda de plástico, como é o seu caso. Tenemos que recortar e dar desta forma. Un embudo, un pouco de colorante alimentario, bicarbonato, unha culler e un cachiño pequeno de cinta adhesiva e unha tesoira para cortar. Animadevos? Pois comezamos. Antes de nada, imos a pegar 2 cachiños de cinta adhesiva na cartulina que xa lle demos forma, vale? Eu xa teño aquí 2 cachos cortadiños, así, 1 e 2. Quedaríanos esta forma, vedes? Vamos a ponerla por aquí. A continuación, collemos unha das botellas, o embudo, e con a axuda de papá ou mamá ou un irmán maior, que sei que a maioría tedes, botamos vinagre. Despaciño. Así, aproximadamente. Un pouquiño menos da metade. Retiramos. Collemos o colorante alimentario e nos igual o cor que queiramos, vale? A que teñamos pola casa. Neste caso, collín a vermella. Botamos. Así. Tapamos, porque xa sabedes que pinta moito. E botamos un pouco de xabón de deterxente líquido. Mais ou menos unha culler pequena. Así. Vale? E reservamos. A continuación, collemos a outra botella que está por aquí baleira. E abrimos o bicarbonato sódico e vamos a botarlle 3 cucharadas. Despaciño, vale? 1, 2. Aquí podedes axudar. Podedes axudar do embudo, vale? E 3. Vedes? Aquí. Vamos a coller o plato, poñemos a botella enriba, tapamos co noso cono e estades preparados para ver o que pasa? Pois mirade, poñemos o embudo e despaciño imos engadindo a mezcla que tiñamos aquí. Despacio, despacio. ¿Ves? ¿Qué está pasando, chicos? Bueno. Saleu lava? ¡Ei! Bueno, sabedes que logo igual papá e mamá teñen que axudarvos a recoller e a limpar, pero tranquilos que sae fácil. Bueno, pois mirade, que eso, que vos botamos moitísimo de menos, que vos mando unha aperta enorme e un bico. Que ganas de vervos. Pronto, nas escolas estaremos de volta. Bicos.